Bueno, sí, hoxe ao final o que buscábamos era que tuveran os últimos minutos os de terceiro ano, que se divertiran. Foi unha pena que a Mine pois non pudera disfrutar do campo, non, por a lesión. Por os outros, bueno, pois marcharán cun sabor un pouco amargo, non pola derrota, sino porque se acaba a etapa, non? Parecía que estaba moi lexos, este ano foi así todo moi depresa e parece que chegamos ao final moi pronto. Nada, desexarlle o mellor. Eu penso que están preparados os 4 xogadores máis Jorge, que non hai que olvidar que é juvenil tamén, que, bueno, xa demostrou que está preparadísimo. Nada, desexo o mellor, e aquí me van ter pa sempre, bueno, tarde ou cedo volveremos nos encontrar. Sí, a ver, está claro que as categorías como na regional, na preferente, o mellor juveniles pois, non está tan visto, ou por menos na Limia non está tan visto, pero é un salto parecido ao de primeira regional a preferente no senior, que o mellor é o salto máis grande de categorías, non? Xa se necesitan clubes máis profesionalizados, xa se necesitan que todo o mundo arrime, non só os rapaces. Eso, imos a por ela, estamos encantados, eu ainda non cerrei nada, pero bueno, teño predisposición toda para a Antela que me coloque onde queira. Ainda estamos a esperar do B, o que pasa tamén, pero bueno, o sea, onde me queiran por que me poñan. Ao final, o que falábamos ao principio do ano, recordo que me fixeches unha entrevista en Celanova que me preguntabas se o equipo estaba preparado para dar o salto e tal, e eu dicíache, non sei se estaremos preparados ou non, estamos preparados para axudar o primeiro equipo. Bueno, creo que os números foron bons, o sea, non os nosos competitivos, que ao final 60 puntos en todo o ano, pois creo que ben, pero bueno, creo que os xogadores todos que debutaron no A, os xogadores que aportaron ao B, máis que non se ve, pero pola semana ao final 17 tíos de 24, sempre digo 24 porque a Jorge non o contamos, entrenaron ou estiveron en dinámica de primeiro equipo en algún momento, o sea que tanto Bruno como eu, que obviamente que xa os conozco, somos conscientes do que hai, a directiva supoño que tamén será consciente do que teñen. Eso, por a miña parte, que os traten ben ou o mellor que se poida, non? Que seguro que o fan, pa diante.